Son bellas como andar de pé. Ten as momias, protexen sempre a Rapsé. Ten as momias, e polo mundo adiante van. Ten as momias, os 5 xuntos contra o mal. Ten as momias, son bellas como andar de pé. Ten as momias, os protectores de Rapsés. Ten as momias, e contra as caras loitará. Ten as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están. Hora de dar la cara. ¡Qué belleza! Ainda que fose unha noite soa, gustaríame podela dormir dun golpe. Dormiches 3500 anos, sei que non che chegou. Ei, o descanso faime falta. Nefertina saltou a alarma no museo. Como é capaz de dormir así? Onde está? Non está dormindo. Ao mellor foi para un sitio máis tranquilo, para a autoestrada, por exemplo. Vai onde vai, non podemos perder tempo. Coa forza de Ra! Non me gustaría nada estar nas vendas de Nefertina cando intente explicarlle a Yakal onde foi. Coa forza de Ra! Demasiado tarde, como sempre. Ninguén poderá impedir o que che teño preparado, meu tesouro. Solta esa pedra, Scarab! Non está ben andar collendo cousas que non son túas. Encargadevos deses pesados. Non che é nada doado atopar vos axudantes. Vai, Scarab, un diamante. Non o debiches facer. Réndete, Scarab, e devolvo o diamante. Acabasme de dar unha idea brillante. Vai escapar! Hai que volver para a Esfinxe antes de que nos vexan. Ti viches iso? Son esas momias. Existen, eu xa che dixen que asistían. Non sei de que momias me falas. Eu non vin nada. Dígoche que estaban aquí, eu vinas. Xa, comiches demasiadas rosquillas recesas. Veña, vamos registrar o museo. Vou empezar pola cafetería. Pero si que as vin, de veras que sí. Quere alguén a pizza que sobrou? Andar enredando con Scarab sempre me dá fame. E que é o que non xa dá? Unha xema do tamaño dese diamante seguro que contén maxia moi poderosa. Pero con que propósito? Scarab non había escapar se Nefertina estivese con nós. Quero saber onde está. Hola, que tal, preciosidade? Non nos coñecemos. Non, porque penso que o recordaría. É máis, non coñezo a ninguén aquí. Oh, un encanto como a ti non debía estar tan solitaria. Que che parece se meneamos o esqueleto na pista de baile? Que queres, que se me descompoña o esqueleto na pista? Que chistosa. Ti xa me entendes, botamos un baile. Non. A xente quedaría mirando para min. Diso nada. Ninguén se vai fixar en ti sequera. Non, grazas. Ademais, xa teño que marchar. Que preciosidade. Seguro que és alguén famosa, va que sí, porque ocultando a cara desa maneira... Quen me dera que fose tan simple. Ai, muller, que encerrada te vexo en ti mesma. Que me dis, guapa? Un baile soiño. Por favor, por favor, por favor. Déixame tranquila!
A ver, roda de carro desaparecida, can desaparecido... Ajá, aquí está, diamantes desaparecidos. Hola, rapaces, que tal? Onde te metiches? Fixeches nos falta. Non puiden comer coa preocupación. Vaya case. O único que quería era divertirme un pouco. Non está prohibido, ou está? Non sempre cando non interfira co noso deber. Scarab roubou un diamante do museo. Igual o dábamos impedido se ti estiveses aquí. Perdón. Quería ter vida, nada máis. Shh, calade. E vai polos dous. Intento concentrarme. Guíanos ata a pedra que brilla como unha estrela. Co pó de diamante vou conseguir un aspecto novo. E logo que vas facer? Botarllo á xente aos ollos. Non, que parvada. O pó é o ingrediente final para unha poción que vou botar na cara. Os anuncios das cremas faciais sempre din que te fan parecer máis novo, pero pola mañá tela a almofada toda chea de graxa. O mellor, cando acabe co diamante, afío a ti ata deixarte como un lápis. Por fin, vou ser novo e atractivo. Cando os crocodilos teñan as, Scarab. Dánolo diamante. O diamante, chegades tarde. Home, puidemos chegar antes, pero fomos parando en todas as xoiarías que vimos. Non hai conxuros perfectos. Xa tes, acabade con eles. Odio marchar a correr, pero chego tarde ao meu tratamento de beleza. Chegou a hora de arrear estopa! Xa o paro eu. A poción! Rapaces, axudádame! Isto está máis escuro ca unha tomba! A poción! É a ela que máis lle terá a ser nova e guapa. É unha momia! A xuventude non aprecia o que ten. Non son capaz! Aguanta, Nefertina! Esti, Armón! Parade de pintar a moné, quitádeme esta cousa! Os meus plans todos polo vertedoiro abaixo. Non chores, a túa poción xa non existe. Aguanta, Nefertina! Veña, tira, Raz! Máis forte, veña! Deixádeme a mí. Mi madriña! ¡Qué bárbaro! Que? Que? Fixecheslle algo diferente ao pelo. Moi chistoso. Arrea! Parece 3000 anos máis nova. Estás experto. Sí, acábome de acordar dun conxuro. Sí, e teño que ir escribir antes de que me esqueza. Jacal, verás, entrou má fame e pensei en ir coller algo de petiscar. Sí, un petisco, iso é. Raz, Armón, estaba... Non sei, oín algo e pensei que... Está ben, a ver como... Non o sei explicar, pero necesitaba verlle a cara a Nefertina outra vez. Sabémolo, a nós tamén nos pasou. Aquí está pasando algo máxico.
Poida que teña algo que ver con ese diamante que roubou Scarab. Está... Non está. Quen me dera poder pasar así de ben. Apeteceche bailar. Lamento, igual para outra. Espera un momento. Non sei, quizáis un baile só, que pode pasar? Ei, mira para aí. É a muller máis fea que vin na miña vida. De veras que pon medo. Pero como podes dicir iso, se nin sequera lle viche la cara? Ti espera. É a muller máis guapa que vin na miña vida. Fea? Tes que ir gradual as lentes. É guapísima. Ola, son da axencia de modelos a novidade e escribín un contrato neste pano de papel. Quero que mo asines. Nefertina. Nefertina, Nefertina, Nefertina. Mire pronde mire está Nefertina. Ah! Isto non é xusto. Anímate, amo. Só tes que encontrar a Nefertina para recuperar a túa poción. Unha cara como a dela non debía ser mala de encontrar. Benvidos ao estilo de vida dos famosos inexplicables. Hoxe estamos aquí con Nefertina, que se converteu da noite pra mañá na nena bonita do mundo da moda. Pero é algo máis que unha cara bonita. Tamén é a deseñadora que lanzou o look vendado, facendo que a demanda das vendas aumentara de maneira desorbitada. Ei, mirade por que faltaba tantas veces daqui. Ven pra casa, Nefertina. Botámoste de menos. Para min que nin se cara moi. Tampouco é que teña eu o mérito todo polo das vendas. Foi máis como espertar un día e aí estaban. Guapa e modesta. Que Nefertina é a beleza máis grande do mundo. Ten que ter algo que ver coa poción que estaba facendo Scarab. Daquela seguro que vai ir detrás dela. É a axencia de modelos a novidade. Ola, son Rai Esfinxe, da revista Vague. Gustaríame concertar unha sesión de fotos con Nefertina. Ten unha cara tan fermosa que ata parece cousa de maxia. Tan fermosa. Xa me tarda dispararte. Este é o enderezo que me deu o club de fans de Nefertina. Témola que convencer para que volva para a Esfinxe, porque sen ela un non se sente na casa. Esperade, vou ir eu só. Hai que entrar sen chamar a atención. Es amigo de Nefertina. Es irmán. É o mozo. Pois... Nefertina é o seu É que verdadeiro nos podes nome. contar dese late. E espere, por favor. Escape. Unha pregunta, polo menos. Vamos de ver. Pero onde se me... Desapareceu. Onde está? Vamos, sígueme. Por onde foi?
Case prefería pelexar con Scarab e cun exército de xaptís. Sí, xa sei que é unha oferta moi xenerosa, pero non me gusta descartar ningunha opción. Hai máis estudios cinematográficos, sabías? Nefertina, Jackal! Como? Non pasa nada. É alguén con quen traballaba antes. Chao, cariño. Que estás facendo aquí? vin para levarte para a casa. Xa estou na casa. Sabes canto tempo levo querendo isto? Música, baile, coñecer xente nova. Por primeira vez en 3500 anos estou no pasando ben. Sabe lo que é pasalo ben, non si? A túa cara está por todos os lados, nas revistas, nos cartéis, na caixa máxica. Scarab vaite encontrar seguro. O risco paga a pena. O que quero é vivir unha vida normal. Nefertina, xa chegou a limusina para levarte á sesión de fotos. Está ben, é mellor que unha vida normal. A túa vida está con nós. Esqueceuche o teu deber co príncipe Ramsés. E que me dis de Armón e de Raz? Necesítante. Eu necesítote. Vou chegar tarde á sesión de fotos, Jackal. Cerra a ventá cando marches. Boa sorte, Nefertina. Nefertina, querida. Estás simplemente máxica. Non sabes canto levo esperado por este momento. Seguro que isto é necesario. A iluminación é maravillosa, querida. O metal derretido dalle un toque de luz espectacular. Os 200 graus fan que a pel che brille como un diamante. Scarab! Coa forza de Ra! És moi lista, Nefertina, pero penso recuperar o meu pó de diamante. Collédea! Vaiche ser mellor que fagas esa poción extra forte, Scara. Sempre va a ser retorcido e feo por dentro. É certo, pero polo menos vou parecer guapo. Din que a beleza non é de durar, algo especialmente atinado no teu caso. Quen dixo que ser modelo non era duro? Ai, canto me alegro de verte. Collédeos! Ando en xogar aquí abaixo, Scarab. A min ponme de moi mal xenio. Que, aínda queres que te deixemos tranquila? Sei que estás de broma, Jackal. A cousa púxose máis quente do que tiña previsto. Parece que somos un equipo outra vez. Perdoade que non o celebre. Benvida de volta, Nefertina. Ai, botámoste moito de menos. Grazas. Eu tamén vos botei de menos. Parece que deixei que a cara me subisa á cabeza. Tanta atención case me fixo esquecer quen son os meus verdadeiros amigos. Pero foi bastante agradable. Polo menos unha temporada. Mira para aquí, Nefertina. Nefertina, por favor, non marches. Non marches así a nova de desenxón. Hai tantos rumores desagradables por confirmar. De acordo.
penso que estou preparada para acabar con isto. Mamá bota desta cousa para sacar a maquillaxe. Raz engadiulle algunha cousiña máis. Iso debería encargarse da poción de Scarab. Ai, eu sempre quixen ser algo máis ca unha cara bonita. Día un rapaz que un segredo descubriu. Dunha vez foi faraón cantos egipcios mandaban e agora o bruxo Scarab vai tras del noite e día, pero ten 4 guardiáns para protexer a súa vida. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, protexen sempre a Ramsés. El ten as momias, e polo mundo adiante va. El ten as momias, os 5 xuntos contra o mal. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, os protectores de Ramsés. El ten as momias, e contra Scarab loitará. El ten as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están.